As augas de España. Un río é unha corrente continua de auga que ten un nacemento pode nacer nun sitio alto, nace nun lugar ou nun sitio alto como unha montaña e pode desembocar noutro río, nun mar, nun lago. Aquí aparece un río levando auga, pero a veces tamén pode secarse. Os factores que influen nos ríos. O relevo influe na lonxitude e no caudal. E o clima influe tamén no caudal e no seu réxime. Os elementos dos ríos. O curso é o percorrido do río dende o seu nacemento ata a súa desembocadura. O caudal é a cantidade de auga que leva o río. E o réxime pode ser de dúas maneiras: réxime regular e réxime irregular. Cando ten réxime regular é que ao longo do ano leva prácticamente a mesma cantidade de auga. Se ten réxime irregular é que ao longo do ano leva diferentes cantidades de auga no inverno que no verán. España ten tres vertentes. Unha vertente é unha porción de terra na que desemboca un grupo de ríos. A vertente atlántica vai dende a punta de Estaca de Bares ata o Estreito de Xibraltar. Os seus ríos son longos e caudalosos. A vertente mediterránea. A vertente mediterránea vai dende a fronteira con Francia ata o Estreito de Xibraltar. Os seus ríos son curtos e pouco caudalosos, excepto o Ebro. A vertente cantábrica. Vai desde a fronteira con Francia ata a punta de Estaca de Bares. Os seus ríos son curtos e con forte pendente porque nacen moi preto da costa. As augas mariñas. As augas mariñas pódense encontrar en mares e en océanos. Proporcionan os alimentos como o peixe e o marisco e materias primas como a sal. Tamén son unha vía de comunicación. Os lagos e as lagoas. Un lago é unha porción de auga rodeada de terra por todas as súas partes. As máis pequenas chámanse lagoas. Poden ser de tres tipos: lagoas de montaña, como esta, que fórmanse pola erosión do xeo; lagoas de chaira, que fórmanse pola acumulación da auga da chuvia; e lagoas de costa, que son iguais que as de chaira, pero están preto da costa. Os encoros. Un encoro é unha construción artificial que é como un muro que se fai nun río para reter a auga para abastecer a un lugar ou a un pobo ou para facer corrente eléctrica. As augas subterráneas son augas que coense por entre as rochas e a terra e chegan a acuíferos que hai baixo a terra. Estas augas extráense a través de pozos. As augas de Galicia. Como son os ríos de Galicia, poden desembocar na vertente cantábrica aquí ou na vertente atlántica aquí. Os da vertente atlántica son moito máis longos que os da vertente cantábrica. Aquí están o Masma, o Landro, o Sor da vertente cantábrica, e de aquí están da vertente atlántica está o Tambre, o Ulla, o Umia, o Miño. Os lagos e os encoros de Galicia. En Galiza hai moitos lagos e encoros empregados para abastecer a pobos e cidades e tamén para facer corrente eléctrica. Algún dos que están moi cerca aquí é, por exemplo, o encoro de Zamáns. Os lagos e lagoas que hai en Galicia encóntranse sobre todo no norte. Non hai poucos lagos, pero bastantes lagoas, porque non hai espacio suficiente para que... a maioría son grandes. Os lagos e lagoas de Galicia encóntranse sobre todo no norte. Hai sobre todo lagoas, porque non hai espacio suficiente para os lagos. Hai dous tipos de lagoas: as de litoral e as de interior. As de interior están formadas por auga doce e as de litoral mestúrase auga doce con auga salgada.